A rúa número 1 de Moraña, unha das principais, está preto de verse totalmente renovada. Concello e Deputación levan a cabo unha obra de reforma das beiravías da avenida. A intervención financiada con Plan Concellos permitirá mellorar a seguridade peonil. Porque vimos a visitar unha obra importante que se financiou a través do Plan Concellos, que ten un custe aproximado de 110.000 euros de humanización neste entorno. Creemos que a obra quedou realmente ben e mellora sin dúbida a seguridade peonil neste entorno e facilita o tránsito das persoas nunha zona moi complexa, moi urbana. A intervención actuará sobre as beiravías, renovándoas e ampliándoas para dar máis espazo de tránsito aos peóns. Estas aceras, a verdade é que estaban vellas, eran antiguas xa e, polo tanto, en Moraña estamos comenzando a renovar as aceras un pouco do casco urbano porque xa iba sendo hora, non? É unha actuación importante, estamos ampliando as aceras para que os peatóns teñan un pouco máis de espacio para poder usalo e isto realmente dalle un aspecto un pouco máis vistoso á Moraña, non? As beiravías ampliáronse o máximo posible sen que interferiran no tráfico rodado. O obxectivo do Concello é realizar máis actuacións como esta para que os peóns poidan transitar con tranquilidade e seguridade por Moraña. Xa digo, non podemos ampliar máis as aceras porque este é un sitio que ten moito tráfico, non temos máis para onde, pero desde logo vamos a tratar de que o espacio que podamos ganar para os peatóns sea máis importante. A reforma aínda está en período de execución. A previsión é que se remate nun prazo máximo de 2 semanas.